moitas gracias. Bueno, boas noites, damas e cabaleiros. Somos o Grupo Veleno, somos de Lalín. Estamos debutando aquí, esperemos que vos gusto que facemos. Somos moi novatos aínda, levamos 2 meses traballando e a ver se sabe algo de aquí. Bueno, isto que fixemos foi unha versión do himno do antigo reino de Galicia. Ahora, dentro dunha anaquiña, vamos a tocar a polka. Tedes que perdonar que tardásemos tanto en comenzar este festival que estamos facendo xunto con Socaloma, pero que, como houve concerto da banda, había que preparar ben as cousas, non? Bueno, gracias.
Gracias, gracias, graciñas, Dalí.